Que o que estades pedindo, bueno, con estas protestas que levaches hoxe aquí na Xunta? A ver, queremos unha disculpa por parte do presidente da Xunta de Galicia, que faga un comunicado como presidente en na que se disculpe de todos estes comentarios que van contra a nosa dignidade, porque consideramos que os empregados e empregadas públicas facemos o noso traballo como calquera empregado de calquera outra empresa. Está saindo continuamente na prensa facendo comentarios que nos están afectando. E crees que a resposta que deu agora o director xeral da Función Pública... A ver, nos esperábamos un xesto por parte do presidente da Xunta de Galicia que nos recollera, porque era simplemente unos segundos, era saudalo e entregarlle esta carta en man. E sabemos que pola súa parte, estamos... A ver, o director da Función Pública tivo a deferencia de sair para recollela, pero non era lo que nos desesábamos, sino un xesto por parte do noso presidente. E entón seguirán as movilizacións, supoño? Esperemos que teñamos unha resposta pola súa parte. Se non obtemos unha resposta pola súa parte, teremos que valorar lo que queren os empregados e empregadas públicas, porque nós o único que fixemos foi recoller eses sentimentos que neste momento ten todo o persoal da Xunta.